dativo posesivo co verbo eimi é un uso especial do dativo en grego para indicar posesión ou pertenza. Consiste en poñer o posuidor en dativo e o obxecto posuído en nominativo. Na traducción, temos que traducir o verbo eimi por ter concertando co dativo. Por exemplo, te dule paides eisen. Te dule sería dativo singular femenino. Traduciríamolo por para escrava. Paides, nominativo plural masculino. Fillos. Eisin, terceira persoa do plural do presente indicativo do verbo eimi. Son, están ou hai. A traducción literal da frase nos daría algo así como para escrava son ou hai fillos, que non aporta moito sentido. E debemos traducila mediante a construcción de dativo co verbo eimi. A escrava pasa a ser suxeito, o verbo eimi a significar ter, concertando co novo suxeito. E o nominativo suxeito tradúcese como complemento directo do verbo ter. Así resultaría a escrava ten fillos, que recolle o sentido propio da frase. Vexamos outro exemplo. Tois anthropois nomoi eisin. Tois anthropois é dativo plural masculino. A ou para os seres humanos. Nomoi, nominativo plural masculino. As leis. Eisin é a terceira persoa do plural do presente indicativo de eimi. Son, están ou hai. Como vimos anteriormente, traducimos o dativo como suxeito. Os seres humanos. O verbo concertando co dativo e co significado de ter. Por lo tanto, teñen é o nominativo como complemento directo do verbo ter. Leis. Os seres humanos teñen leis.